Ai, meus cadrís! 3 formas de dobrar camisetas. Porque xa sei que che pasa como a min, jardas e sempre andas ca mesma. Pois habrá que dobralas, polo menos. Imos empezar polo tradicional, o de toda a vida. O que se trata de facer aquí é buscar un rectángulo, seguindo a liña do cuello. Entón, unha liña recta, así. E as mangas sempre pa fora. Pode ser así, ves? Esta xa estaba doblada, xa ten aí a forma. Ou así, recta. Agora o outro lado e a manguiña igual pa fora. Entón, esta sería a forma tradicional, non así ben feita. Vale, se o facemos en dous, é o famoso dobrado vertical, así poderíamos poñelas todas en vertical para velas moito mellores, estarían máis accesibles. Toma nesta caixiña, vedes, todas van en formato vertical. Agora imos facer un roliño mariñeiro para ir de viaxe. Ti tes a camiseta así, e dobras aquí un cachiño, ves? Media cuarta, aquí pola parte de baixo. E agora botas para dentro un extremo e o outro extremo. Dámoslle a voltiña así e facemos un rolo, ves? Así, tracatrá. E daquela con esta volta facemos así un roliño. Viches? Isto non se move garantizado, só hai que collerlle o truco, como o caldo de repolo. A última imos facer un paquetiño, para que logo digan que en Galicia non innovamos. Dámoslle a volta á camiseta e dobrámola da forma tradicional, así. Pois agora aquí dobramos hasta máis ou menos así un tercio. Dámoslle a voltiña, mirade, agora outro tercio, e agora este cachiño metémolo por aquí como un sobre, ves? Levantas ese e metes así para dentro. Que che parece? Pódelo poñer así ou en vertical tamén. E agora que xa sabes dobrar camisetas como un profesional, non olvides darlle me gusta ao vídeo, compartilo e suscribirte para ver máis truquiños. Eu vou a ver se arranxo isto de aquí tamén.